aquí, por Xosé Meixeiras, por todos os que colaboran para facer isto. Teño que dar as grazas á Deputación da Coruña, que sempre nos apoia, Xosé Regueira, desde logo a Valentín García Gómez, que ainda que di que este foi o primeiro ano que vengo aquí ao territorio Wagner, é un compañeiro noso asiduo, a decir, casi de todos os meses, porque sempre está con todos os actos que preparamos. E teño que dar as gracias a Raúl González, que nos acolle aquí. E os seguintes, e ademais os que quería poñer en primeiro lugar, sodes todos os que participades neste certame literario, nesta xoia que temos e que se vai expandindo con cada edición, e aquí sodes vos o fruto de todo o que se pode sacar da literatura, dos contos. Así que eu vou vos contar un conto. Ou non. Sí, sí. Non. Eu non sei como podedes estar aquí tan tranquilos. Eu sabestes que non aguantaba, non acougaba aí e tive que vir para aquí, porque realmente cada vez que veño a Dumbría, o primeiro que fago é isto. Porque a mí non me engano. Se vos falades co alcalde, con Raúl González, ou se falades con José Manuel Pequeño, que estuvo 40 anos na alcaldía, e preguntades polo Wagner, vamos dicir que eles non o viron. Vamos dicir que temos unha estatua aí de 3 metros no Marco do Couto, e que é unha lenda que ven do século XV, que foi ese bispo armenio, Mártiros, que empezou a camiñar, pasou por Venecia, logo estivo en Colonia, mesmo estivo en Betanzos, en Santiago, e aquí atopou ese monstro, pero todo o mundo di dentro, todo o mundo non, porque hai algún rapaz dos contos que eu li nas páxinas do xornal de hoxe que o viu, pero ele dice que non o conta a ninguén porque non quere que o tomen por párroco. Así que case ninguén di que o viu. Pero eu sei moi ben, por iso estou tan nervioso, eu sei moi ben que o Wagner existe e está vivo. Non sei se coñecedes o conto de Vicente Risco que se titula A trave de ouro e a trave de alquitrán. O que di ese conto Risco é que debaixo de nós, debaixo da terra, viven en moitos sitios os mouros. El fala do Castro de Lourido, onde había unha muller preciosa que sabía ás veces das profundidades a peitearse co seu peite de ouro, e dicían os veciños que se alguén conseguía entrar na cova dos mouros,